este tema a debate ao pleno, cando consideramos que era a súa opinión. Ademais, mentras asociacións como a Adega, Somos Cedeira e todos os grupos políticos da nosa vila, agás vostedes, o PP, nos reunimos e debatimos sobre a necesidade da realización dun estudo integral da ría conforme a Lei 21/2013 da avaliación ambiental, vostedes, tendo a facilidade que supón contar o poder do seu mismo partido en todas as institucións, tanto na Xunta, no Concello, evidentemente, como na Xunta, como no Estado, non fixeron absolutamente nada desde que comezou esta legislatura. Desde o comezo desta legislatura, ademais, o BNG temos insistido prácticamente pleno tras pleno na necesidade de buscar unha solución para o continuo deterioro da praia da Madalena. Pero tivemos que esperar ata principios deste ano 2014, no pleno de xaneiro, se non recordo mal, a que o Grupo Municipal de Goberno nos respostara anunciándonos a existencia dun proxecto de costas para amañar os problemas da praia. Dito proxecto remitiuse a distintos organismos consultivos para que os mesmos presentaran as oportunas alegacións. A este grupo que represento non se nos mandou nada. O BNG, unha vez que tivemos acceso ao documento, o que preferimos, como calquera que se parara a lelo, era que o mesmo estaba feito á presa, a xeito de recorta e pega, e con resultados, entre outras cousas, de análisis, de mostras, en moitos casos, con data de 2003. O pouco rigor amosado neste documento levounos, en marzo deste ano 2014, a presentar unha pregunta parlamentaria relativa ao deterioro da praia da Madalena no Congreso dos Deputados, na que expoñíamos o seguinte: a Comisión de Medio Ambiente do Congreso, na súa sesión do 9 de setembro de 2004, aprobaba a iniciativa do BNG unha proposición non de lei que instaba ao Goberno a axilizar os estudos e proxectos en fase de redacción ao obxecto de realizar as actuacións necesarias que estabilicen a praia da Madalena en Cedeira, inversión que se debe contemplar nos orzamentos xerais do Estado para o exercicio 2005. Co paso do tempo, sen que se fixera efectiva ninguna medida, en novembro do 2006 o BNG preguntaba ao Goberno sobre o grau de cumprimento da iniciativa parlamentaria. En febreiro de 2007, o Goberno respostaba ao BNG sobre a realización dunha asistencia técnica para a elaboración dun proxecto estimada en aproximadamente 2,5 millóns de euros, para o que se estaba realizando o correspondente estudo de impacto ambiental. Unha vez rematado, dicíase, procederíase á contratación das obras. Agora, despois de pasados os anos, dende a aprobación do mentado acordo no Congreso, nada se fixo ao respecto, e contemplamos, de maneira preocupante, o deterioro da praia, sen que exista reacción algunha por parte das distintas administracións. E non só iso, senón que se primeiro se propón como gran solución o proxecto de costas, do que falábamos ao principio, a memoria de actuacións na praia, e mentras este se atopa en procedimento de consulta de tramitación ambiental, o Goberno Municipal Popular anuncia na prensa que se vai a realizar unha actuación de urxencia na praia. Polo que, mentras agardamos resposta da pregunta feita polo BNG no Congreso e ante a actuación que se está a desenvolver na praia da Madalena, que nos amosa, unha vez máis, o abuso da maioría do noso Goberno Municipal Popular, así como o seu total desinterés para debater e escoitar, o Bloque Nacionalista Galego ven de presentar, con data 23 de abril de 2014, no Parlamento Galego, varias iniciativas mediante as que pretendemos que o Parlamento inste á Xunta de Galiza tanto a defender unha solución integral á situación da praia da Madalena baseada en estudos medioambientais, como a exixir a paralización inmediata das obras e non autorizar aportes de area á praia mentras non se faga unha avaliación do seu impacto ambiental. Ao mesmo tempo, formulámoslle á Xunta de Galiza unha serie de preguntas nas que incidimos en si pensa a Xunta de Galicia en aplicación do decreto 28/2009 do 29 de xaneiro, polo que se crea a Reserva Mariña de Interese Pesqueiro Ría de Cedeira, condicionar calquera actuación á realización dunha avaliación de impacto e se vai, polo tanto, emitir a Xunta de Galicia como é preceptivo un informe ambiental e vai exixir a paralización inmediata das obras. En canto ao exposto polo Grupo Socialista, gustaríame que nos puntos
Nós estamos de acordo cos puntos concluintes expostos, pero gustaríame que se engadira iso, solicitar a paralización das obras que se están a realizar actualmente por unha razón. Podese considerar unha actuación blanda a colocación dos postes estes que están poñendo, sí, de acordo, pero esa actuación tiña que terse feito xa hai tempo e non agora. Ademais, agora están actuando vostedes directamente na duna, díganlo como digan, vamos, vexe claramente, calquera que pasa por ali pode o ver. Entón, gustaríanos que engadiran iso e así como, pois iso, a realización, a solicitude de realización dun estudo integral da ría conforme a lei da aviación